Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. ¿Cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Os viños da denominación de orixe Rías Baixas foron un dos grandes protagonistas na Barcelona Wine Week, o salón de referencia do viño español de calidade que se celebrou do 3 ao 5 de febreiro na Fira de Barcelona. Dentro da extensa oferta de catas que ofreceu este salón, destacou unha sesión monográfica inédita con 10 viños de Rías Baixas que tivo lugar o martes 4 de febreiro de 12 da mañá a 1:30 do mediodía na Sala Príncipe do Pabillón 8 do recinto de Montjuïc. Unha cata exclusiva denominada A Mar de Viños Atlánticos, dirixida polo catador e xornalista Ramón Francás, e a que asistiron o presidente e o secretario xeral do Consello Regulador Isidoro Serantes e Ramón Huidobro. Nela interviron tamén os representantes das adegas de cada un dos 10 viños escollidos para a cata, que dispuxeron de 3 minutos para explicar as calidades das súas elaboracións aos asistentes. A selección dos 10 viños protagonistas desta sesión exclusiva fíxose o pasado mes de setembro durante unha visita de Ramón Francás ao Pazo de Mugartegui, na que estivo acompañado por Selín Pérez e Marta Macías, directora e project manager da Barcelona Wine Week respectivamente. Nela avaliaron un total de 50 viños, entre os que seleccionaron os 10 para a cata deste martes. Entre a decena de viños seleccionados figuran 8 brancos, un tinto e un espumoso de calidade Rías Baixas. A maiores, a denominación de orixe Rías Baixas estivo presente cunha caseta propia na Barcelona Wine Week, onde organizou un túnel do viño no que participaron un total de 40 marcas, uns viños que pertencen a anadas comprendidas entre o 2022 e 2012. A quinta edición da Barcelona Wine Week foi a maior da súa historia, pois medrou un 38% en superficie feiral, con 10.000 metros cadrados de exposición e un 33% en cifra de adegas presentes. En total reuniu a 1.266 empresas expositoras de 81 denominacións de orixe e outros selos de calidade, que exhibiron os seus mellores viños e buscaron establecer contactos comerciais cos milleiros de visitantes profesionais que asistiron ao salón. Para abrir novas oportunidades de negocio aos expositores, o salón reforzou o seu programa Hosted Buyers, onde coa colaboración do ICEX convidou a 770 grandes importadores e distribuidores de viños de todo o mundo, entre eles destinos como Estados Unidos, Canadá, Alemanha, Reino Unido, China, México, Xapón, Brasil, Colombia ou Corea do Sur. Xunto a eles estiveron máis dun milleiro de compradores nacionais da gran distribución, o comercio especializado e a canle Oreca. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web.
O Salnés segue tecendo lazos coa China. Aproveitando a celebración de Fitur, representantes da Mancomunidade, os 8 alcaldes do Xeodestino do Salnés asistiron a cea con representantes das principais organizacións empresariais do xigante asiático en España. Son citas que precisamente o que tratan é de unir povos, de unir China e España, neste caso o Salnés, para aproveitar tamén esas sinerxias e ao mesmo tempo eses lazos que poidan ser comerciais, podemos estar falando do turismo. Para nós o turismo é algo moi importante. Pero máis alá desas alianzas en materia de turismo, o encontro serviu para seguir avanzando no impulso das relacións comerciais en sectores claves para a comarca, como o vitivinícola ou o da conserva. Para nós tamén é moi importante o sector do viño. Somos unha comarca productora de viño e tamén todo o que se poida axudar á comercialización, tamén queremos estreitar lazos e ao mesmo tempo tamén están moi interesados en produtos do mar, están moi interesados tamén no produto da conserva. Este novo encontro tivo lugar apenas 2 meses despois de que as principais organizacións empresariais chinesas en España visitasen o Salnés. Es una cita que hemos realizado porque hace tiempo cuando visitamos en Galicia hemos quedado hoy precisamente aprovechamos de Fitur para promover cultura gallega para ir a China. Entonces es una oportunidad muy buena, un estrechamiento entre comunidad china con Galicia. Marisco de Galicia es el mejor del mundo, encantamos mucho y hay gente muy simpática, como amigos todo muy bien con nosotros, sí. Por eso como hoy tengo mucho venido a Madrid a visitar nuestro. O encontro tivo lugar nun restaurante en Madrid onde a comida tradicional chinesa maridou co albariño de Rías Baixas, unha cita que ademais tivo lugar ás portas do Ano Novo Chinés que arrancou este 29 de xaneiro. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Tamén estivo en Fitur a ruta do viño Rías Baixas. A súa xerente Lorena Varela asumiu unha intensa axenda para promocionar este destino enoturístico. Entre as diferentes citas asistiu á presentación do novo vídeo promocional de Rutas do Viño de España dentro do proxecto Experiencias España. Pues la desestacionalización es una palabra muy manida, ¿no? Muy utilizada en el sector turístico, pero desde luego que es una palabra fundamental para nuestro sector, ¿no? Y el enoturismo en este caso es un producto realmente que cubre esa necesidad, ¿no? Porque es un producto que se puede disfrutar los 12 meses del año, ¿no? Con lo cual creo que es un producto turístico en alza, de moda, que además lo importante es que lo puede disfrutar cualquier tipo de público, ¿no? Se puede disfrutar en familia, gente joven, gente con una edad más avanzada. Entonces yo creo que es un producto que está de moda y que busca eso, ¿no? Que haya turistas los 12 meses del año. Ademais, asistiu á presentación do vídeo promocional da Deputación de Pontevedra, Cando Volves, acompañando o seu presidente Luís López. E non se quixo perder a cata dos viños de Rías Baixas na caseta de Galicia, impartida polo catador e colaborador da ruta Nacho Costolla, na que se degustaron viños de Rías Baixas pertencentes a adegas desta asociación sen ánimo de lucro ou a presentación da nova marca Cambados Enoturismo Capital do Albariño, na caseta de Galicia. Dende a ruta explican que foron unhas xornadas intensas para celebrar reunións con diferentes provedores tecnolóxicos e colaboradores cos que ultimar actuacións previstas para este ano. Tamén con axencias e operadores turísticos interesados neste destino enoturístico galego. Yo siempre digo que el enoturismo combina con todo, entonces no solo buscamos que la gente vaya a visitar bodegas, ¿no? Que se quede allí disfrutando de nuestra maravillosa gastronomía, durmiendo en nuestros hoteles, disfrutando de otros productos turísticos, o sea que esa es la importancia de crear sinergias entre todos los maravillosos productos turísticos que tenemos en Galicia. Dentro do marco de Fitur, a Galería de Cristal do Palacio de Cibeles acolleu a gala Noite Q25 do Instituto para a Calidade Turística Española, onde a Ruta do Viño de Rías Baixas recibiu o diploma de certificación de Q de calidade e ese de sustentabilidade como recoñecemento a súa aposta pola calidade e no exercicio da súa actividade e a prestación do servizo ao cliente desta ruta, converténdose así na primeira ruta do viño de España en recibir este recoñecemento.
A Asociación Española de Xornalistas e Escritores do Viño escolleu o viño branco Albariño Fillaboa 2023 elaborado en Adegas Fillaboada de Rías Baixas e pertencente ao grupo vitivinícola Masabeu Adegas como o mellor viño de España 2024 na categoría de viños brancos sen barrica. Nesta 16ª edición de premios valoraron un total de 1.456 viños e espirituosos, ademais das IXP de espirituosos de España, dos que 239 pertencentes ás 17 comunidades autónomas foron finalistas. Fillaboa 2023 é un dos 2 viños elixidos de toda a de Rías Baixas pola organización. Este viño branco 100% albariño que conta con 6 meses de crianza sobre leas finas en depósitos de aceiro inoxidable está cheo de matices, resultando froiteiro e fresco, cunha cor amarela palla e unha alta intensidade aromática e froitas maduras, piña, mazá e cítricos e equilibrado e persistente. As uvas deste viño proceden de 8 dos viñedos máis representativos e de mellor calidade de Finca Fillaboa, que teñen unha idade que oscila entre os 18 e os 36 anos. Este viño foi altamente recoñecido nacional e internacionalmente. O Master of Wine británico Tim Atkin outorgoulle 93 puntos no seu Special Report de Rías Baixas 2024. Tamén obtivo 94 puntos na Guía Proensa 2025 ou 93 na Guía Gourmets 2025 e na Guía Vivir o Viño. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.